Son moitos e moi preocupantes os problemas que está a atravesar a planta de reciclaxe de residuos de Serbia, dende a insalubre e caótica situación derivada da falla de mantemento ata a escasa capacidade do vertedoiro actualmente colmatado, o que obriga a transportar os residuos a outras plantas, que acaba repercutindo no canon a aboar polos veciños. Xunto a isto, a comprometida situación económica provocada polos impagos e a falla dun plan económico que permita aprobar as contas, ten contra as cordas un servizo que xera máis dun 100 de postos de traballo, ademais de poñer un modelo de xestión de residuos máis sostible e ecolóxico. Pedímoslle que, cumprindo cos estatutos, convoque tanto a Xunta Xeral como a Asamblea Xeral para discutir todas estas problemáticas que, como digo, son ineludibles para salvar máis de 160 postos de traballo e salvar un modelo de reciclaxe descentralizado e moito mellor que, por exemplo, o modelo Sogama, como temos desde fai 25 anos nos concellos que estamos dentro desta mancomunidade. Dende o BNG reafirman a súa aposta por este modelo, comprometéndose a acometer melloras na planta para adaptar as novas normativas, no caso de chegar a ter responsabilidades de goberno na Xunta. Nós, no noso programa electoral, temos contemplado que temos que potenciar este tipo de modelos alternativos a Sogama, porque levan demostrado durante moitos anos que son perfectamente viáveis se se manteñen e orzamentariamente tamén se coidan e, sobre todo, en canto ao índice de material e de reciclaxe que efectúan. Ben, pois como é un modelo válido, realmente o que nos propoñemos no noso programa electoral, e este é o compromiso do Bloque Nacionalista Galego, é apoialo en toda a súa amplitude do Goberno da Xunta de Galiza, porque efectivamente nós somos contrarios ao sistema que está utilizando, que ven utilizando Sogama e, polo tanto, a Xunta de Galiza, porque non é un sistema sostível e apoiamos, sin embargo, sistemas alternativos como poden ser a planta de Serbia, e este é o noso compromiso. Mentres tanto, instan a Xunta e a Mancomunidade a chegar a un entendemento para modernizar a planta, garantindo así a súa viabilidade.